Bueno, pois este ano, como a todos os anos, claro, a Festa da Cachucha pois é un dos eventos que máis xente nos mete na hostelería. Está todo reservado xa de fai días. Bueno, pois cociñamos pois como unhas 5 cachuchas con verdura, con garbanzos, botámoslle algo de ternera, lacón. Bueno, do xeito que está o tempo hoxe, pois está un éxito asegurado. A xente seguro que o vai pasar moi ben. Que me invitaron a comer a cachucha. Encántame o carnaval aquí en Carballiño, moito mellor que o de Villa García. Lo siento, é así. Patricia, veño de Verín, vimos a comer a cachucha que con uns amigos que temos de aquí, xuntámonos de Villa García, de Verín e de Carballiño. Me gustanos moito vir hasta aquí, por lo menos probamos algo distinto. Bueno, como podedes ver, aquí traemos a xente de todo o mundo, da zona de Galicia. É un día extraordinario para nós, aproveitamos que sae o sol, que saen todos de debaixo das pedras. É un momento moi bonito para nós, para este pobo. Ojalá isto sirva de precedente para seguir moitos anos, xa ten a consolidación de outros anos e así durante xeracións que veñan por detrás.
Cuando despiertes un día y sientas que no puedes más, en el nombre del de arriba tu vida van a manejar. Si sientes que todo se fue, quiero ser como una de justicia, querer ser malo, por ti nunca pensarás. Cuando vayan a pedirte los diezmos a fin de mes y la Santa Inquisición te invite a confesar, por eso mi amigo tú alza la voz, dices que nunca pediste opinión, si es verdad que sois tu Dios que trabaje de sol a sol. No te envías el puño y ve a la fiesta para beber, de la misma condición que se vuelve un Señor, ellos tienen el fe y nosotros nuestros. Si no hay pan para los tuyos, sigues muy gordo al abad. Su virgen viste de oro, desnúdala como van a silenciar el guerrero al canario. Si no hay cárcel, tumba para el canto libertario. Te envías a puño y ve a la fiesta para beber, de la misma condición que se vuelve un Señor. Ellos tienen el fe y nosotros nuestro sudor. Hace puño y ve a la fiesta para beber, de la misma condición que se vuelve un Señor. Ellos tienen el fe y nosotros nuestros. Hace puño y ve a la fiesta para beber, de la misma condición que se vuelve un Señor. Ellos tienen el fe y nosotros nuestros. Hola, que tal? Mira, a verdad que eu é a primeira vez que veño aquí. Eu veño desde Pontevedra, son de avión, e vin invitado pola miña familia a esta festa. A verdad que é maravillosa, aquí a cachucha é increíble e invito a todo o mundo que veña aquí a Carballiño o próximo ano para que disfrute, verdad, como a mí deste momento tan agradable. Bueno, pois esta festa da cachucha, da cacheira do Carballiño, pois está claro que é un referente en Galicia, do que é unha festa gastronómica popular, gastronómica vencellada ademais co Entroido, leva moitos anos de andaina e a verdade é que o ambiente no Carballiño é impresionante, con toda a hostelería chea de reservas, que xa non había prácticamente onde xantar hoxe no Carballiño, non hai prácticamente onde aparcar, con 2 desfiles, un pola mañá, outro pola tarde, que será dentro dun intre. A verdade é que é unha festa
que neste domingo de Piñata pois convirte o Carballiño, que, xa digo, nun referente do que é o Entroido e da que da dunha festa gastronómica aquí en Galicia. Hola, boas tardes, aquí celebrando a festa da cachucha no restaurante Fuchela en Carballiño. Como xa vedes, isto é un ambientazo, a verdade é que é unha festa que está collendo moito auxe para os restaurantes e para toda a hostelería de Carballiño en general, é un día moi importante, se non o máis importante, os dos máis importantes da vila. Gracias ao cambio que fixeron de cambiar a carpa na pista maior a darnos unha alternativa aos restaurantes, pois a festa empezou a medrar e dá gusto o ambiente de carnaval, o ambiente de cachucha que hai no pueblo. Nós, como casi todos os restaurantes do Carballiño, estamos ao 100%, hoxe nos dimos de comer a máis de 300 personas, cocemos 30 cachuchas, del lacós, bueno, non sei cantos kilos de orella, e a verdade é que un ambientazo divertido, a xente, aparte de comer, paso ben, que é importante, é unha das festas que o pueblo ten que potenciar. Bueno, penso que este ano da consolidación, o ano pasado xa dimos un salto de calidade, convertirnos no gran referente do turismo na provincia de Ourense, e este ano nos consolidamos ainda máis con este domingo de Piñata, que o Carballiño se converte como a primeira vila insignia desta xornada, onde podemos topar, pois, dende primeira hora, un desfile que atrae a moitísima xente, como esta xornada gastronómica onde a cachucha e o cocido son os platos insignia, pero sobre todo tamén podemos topar durante a tarde pois, un desfile que recolle todos os entroidos de Galicia, que acaba nunha xornada de baile, e onde o máis importante de todo é que a xente que leva a vida estes anos a Carballiño sigue repetindo. Eu creo que estamos nun momento moi bo, temos que seguir traballando, pero eu creo que tamén o temos que disfrutar.